Problemas cos neumáticos, co sistema de iluminación ou coa emisión de gases son os defectos máis habituais que se detectan nas inspeccións técnicas de vehículos. A ITV é un trámite obrigatorio, pero hai unha porcentaxe importante que non cumpre con esta obrigatoriedade, a pesar de que moitas veces, grazas a esta inspección, os técnicos atopan fallos importantes que poden chegar a poñer en perigo a seguridade se non se corrixen a tempo. Todo suelto, sin marcha, sin freno. Vale, ves a pantalla de aí, cos relojitos? Vale, pisa despaciño o freno, moi despacio hasta amarillo, vale, mantenemos aí constante. Quen máis, quen menos, estamos afeitos a esta serie de instruccións e a Inspección Técnica de Vehículos, a ITV, un trámite obrigatorio que debemos realizar unha vez que o vehículo novo cumpre os 4 anos de antigüidade. Levamos moitos anos en que os principais defectos que detectamos veñen relacionados cos neumáticos, co sistema de neumáticos, suspensión, no primeiro lugar xa leva varios anos, cos sistemas de alumeador e señalización, o sistema anticontaminación, o sistema de emisións contaminantes e en cuarto lugar, e tamén moi importante para a seguridade, elementos de freada que non están nas condicións adecuadas. Precisamente por algún destes fallos, o 23% dos vehículos foron rexeitados na súa primeira inspección ano pasado. En parte, o responsable é que a nosa comunidade ten un dos parques móviles máis avellentados de España. A porcentaxe de vehículos que pasan dos 10 anos de antigüidade cada vez é maior, e iso tamén repercute en un maior rexeitamento. Un modelo de vehículo que cada día está máis presente nestas inspeccións son os coches eléctricos e os híbridos, que tamén teñen a obriga de realizar este trámite. Os defectos que se lles detectan son os mesmos que supón o desgaste de calquer outro vehículo, pois eses neumáticos que se desgastan, ese sistema de freadas, as pastillas, esos discos. Nesta estación, situada no concello de Sada, hoxe a maior parte marchan satisfeitos para casa porque a inspección foi favorable e para eles supón unha garantía de seguridade. Que tiene años, pero ya me imaginé que iba a pasar. É necesario para que os vehículos se encontren en bo estado e a circulación nas carreteras sea boa. Que se tes un fallo, pois aquí dincho, entonces hai que mirar de reparalo para que un poida andar tranquilo no coche, non? E a familia. Aínda así, segundo os últimos datos recabados pola ITV, un 25% dos vehículos que circulan polas vías públicas non pasa a inspección obrigatoria. A marxe da sanción económica a que se enfrontan, debemos lembrar que circular cun coche en bo estado é a garantía máis importante de seguridade.